¡Hola! Hola, Iván. ¿Invitaronte para este cumpleaños de Luis? Sí, invitaronme, pero non vou ir. ¿E logo por qué? Porque levo varias semanas ca dieta da mazá e xa adelgacei 3 kilos. Hola, bons días a todos. Eu sou Andrés Parga e veño cos meus compañeros, Iván Lema e Alba González. Vimos do IES Plurilingüe Pedra da Águia, de Ponte do Porto, e vamos a explicarvos o malo das dietas milagre. Bons días a todos. Eu son Alba e vou vos dicir que son as dietas milagre. As dietas milagre son dietas de adelgazamiento que teñen en común a promesa dunha rápida perda de peso sen apenas esforzo. Pero o seu desequilibrio en nutrientes e a restricción de enerxía pode supoñer unha gran desvantaxe para a nosa saúde. Hola, eu son Iván e agora vamos a enseñar os 4 tipos de dietas milagre que existen. As dietas ricas en proteína. As dietas ricas en hidratos de carbono. As dietas ricas en graxa. E por último, pero non menos importante, as dietas disociadas. Sabedes que é unha dieta disociada? Pois agora vai vos explicar o meu compañeiro Andrés. Sabedes o que son as dietas disociadas? Son aquelas en que separas os alimentos e non combinas hidratos de carbono con graxas ou con proteínas. O malo das dietas ricas en proteínas é que poden producir cancros e tamén enfermidades do fígado e dos riles, que o facemos traballar moito, como por exemplo este home. Tamén poden producir dores nas articulacións. O malo das dietas ricas en hidratos de carbono é que poden causar dores de cabeza moi graves, diarrea ou estreñimento. O malo das dietas ricas en graxa é que poden producir enfermidades no corazón e paradas cardíacas, e tamén noutros órganos tan importantes como pode ser o fígado. Sabedes que problemas teñen as dietas disociadas? Pérdida de cabelo. Se queda na pel. E pérdida de masa muscular. Sabedes por que non debemos habituarnos ás dietas para perder peso? Sí, eu sí. Sí, porque o teu corpo adaptas, xa que o metabolismo é unha máquina de supervivencia que se acostuma ao menos suministro de enerxía, co cal perdemos o noso metabolismo basal e solamente o podemos recuperar cun programa de tonificación muscular. Tamén está o efecto rebote, que se produce cando perdemos peso moi rapidamente e o gañamos igual de rápido, pero en vez de gañar o mismo peso, gañamos moito máis. E o peor de todo é que non nos ensinan a comer. Que debemos facer para ter unha alimentación saudable? O primeiro é reducir a cantidad de azúcar. Despois, deixar de inxerir tanta comida rápida. E, por último, non tomar tantos alimentos precociñados, como son as patatas fritas. As patacas fritas. Debemos incluir verduras de folla verdes variadas e froitas, porque nos aportan os nutrientes que necesitamos. O máis importante de todo é escoitar o noso corpo, porque non é cuestión de asesinarnos. Comamos produtos frescos e de tempado, que este sí que é un bo hábito.